pero tivemos unha sorte magnífica para disfrutar das imaxes con esta posta de sol. Falta, vai sacar Ales, colgando os seus compañeiros. El mejor pan de Porriño, el de leña, en Paso a Nivel, Avenida Buenos Aires, Porriño. Roscones, empanadillas, pan de leña, pastelería y ahora también cafetería. Paso a Nivel, dejen paso al mejor pan de Porriño. Bueno, pois aí tiñamos o lanzamento de falta, unha ocasión para o Louro de Tameiga, rexeitada por Iván, o porteiro do cadro que viste de amarelo, a vestimenta habitual da Unión Deportiva Mos. Aquí preto un de outro o mozo concello. Sin embargo, o xuntamento está en Tameiga. Son as cousas da vida. Bueno, en Petelos, entre Petelos e Tameiga. É un campo que coñecimos hai moitísimos anos. E como cambia todo, eh? O muro sigue. O muro de frente sigue. Pero campo de terra, agora céspedes artificiales, dá gusto. Catherine Alfonso, a su servicio. Pazos en Galicia y Portugal. Déjalo en nuestras manos. Catherine Alfonso va por ustedes. Estamos xa no minuto 13 da primeira mitade, queda moito por diante. Máis de media hora para estos primeiros 45 e moito máis xente para os 90. De momento, toma de contacto entre ambos os conxuntos. Estamos no derbi da xornada. Segunda autonómica, grupo 13, minuto 91 Galicia. E atención, que aí se queda solo. E o colexado do encontro dá gol por válido. O dorsal número 9 acaba de adelantarse. O cadro da Unión Deportiva Mos. E marca Eduardo, o dorsal número 9. Cafetería Cherokee en Tornillos te ofrece las mejores imágenes. Y te ofrece los miércoles cañas a tan solo €1. Y los sábados 2 cubatas por solo €5. Con wifi gratis, futbolines, amplia terraza y buen ambiente. Cherokee Torneiros. 0-1, minuto 15. Queda moito partido por diante. E o dito, cando non materializas as ocasións, pasa isto, non? Sí, No fútbol pasa isto moito, eh? o que perdona ao final acaba pagando, non? Está claro que eles a primeira que teñen, unha falta sin peligros do medio campo, colgan na espalda, un fallo non son a marca defensiva, comémonos o balón ás espaldas, e bueno, non sei, os xogadores reclaman algo, non sabemos se sería posible fora de xogo, o xogador estaba descolgado, pero bueno, no momento do golpeo, non sei se está na posición correcta, pero bueno, ahora hai que remar contra a corriente e intentar levantar isto. De novo vai sacar o cadro branco, o Louro de Tameiga, asediando a portería de Iván, pero de momento é o cadro visitante o que gaña 0-1 con gol de Eduardo, minuto 15, o dorsal número 9 da Unión Deportiva Mos. Bueno, aí escoitamos xa os berros dos afeccionados do Louro de Tameiga. De momento non lle está gustando o que está a facer o colexado encontro. E máis e metras esa xogada do gol, que logo tentaremos ver con tranquilidade. Coñeces ao taller en Atios Covelo? Unha tapería, unha vinoteca, un novo local, unha nova forma de traballar, un novo bar. Con asador, con churrasco, con hamburguesas y con cada consumición un pincho gratis. Telo todo para disfrutar. Ampla terraza. Dende hoxe, o taller para ti. Aberto de martes a domingo. En Atios Covelo, a 100 metros do colexio. O taller. Mentre estamos captando as imaxes do terreo de xogo, non esquecemos de mirar ao redor da grada para ambos lados. Un entradón hoxe aquí en Cota Torrón. Se queixaba desa deixada
xogador do Louro, dorsal número 3. Tachen. Donde se calza ben no Porriño? Nos pés de Lolita. E donde queda eso? Nas mercagalerías do Porriño. En Ramón González, os pés de Lolita. Pisa forte! Recibindo os auxilios dun dos grandes do atletismo, campeón de campeóns durante moitos anos na década dos 80, Alexander Gómez. Agora campeóns do Muxin. Na rúa Pinar 13 do Porriño, a Vega de Montero. Un lugar para descansar, tomar un viño, para iso é vinoteca, un cafeciño e unhas boas tapas. A Vega de Montero, no Porriño. Agardámoste. Quen empezou aí errequeante con traballo, xa puñíamos casi enfilando o descenso a terceira, o Tomiño. Cuidado co Tomiño que está subindo xa como espuma, e aí o temos aí arriba. Sí, a verdade é que o Tomiño está entre os, creo que os 6 primeiros. Tanto él como Goyán habían empezado moi mal, bueno, dábanse como equipos que este ano non iban a estar aí, pero bueno, realmente o Tomiño colle unha racha de resultados bastante boa, está aí cerca de nós. Bueno, vamos a ver si pincha pronto e descólgase. Creo que se había un partido, non sei quen era, que es, había un partido dos de arriba en Soga tamén hai un partido bastante interesante. Bueno, vamos a ver qué pasa. Aí están as verbas de Romario, o adestrador dos cancerbeiros, forma parte deste staff técnico do Louro de Tameiga. Y aquí comentando este partido que de momento está empate a un tanto. El lapicero loco, para tus niños, todo en Torneiros, Lourambal 28, desde las mochilas hasta los libros de texto y regalos. Con un descuento especial en tu reserva. Recargamos móviles, FAS, encuadernamos, plastificamos documentación. El lapicero loco, refrescos, chuches, helados, Lourambal 28, Torneiros. Ven a vernos. Aí temos o marcador electrónico detrás da portería do Louro desta primeira mitade. E aí temos o gol acaba de marcar o Louro de Tameiga. Bonita xogada e golazo de Braulio. Aí temos a Ledicia na bancada de Coto Torrón, empata o Louro de Tameiga. ¿Cómo se hace la sidra? Sí. Que no te lo cuenten, ven y compruébalo tú mismo. Ven a disfrutar del sabor de Asturias, la mejor sidra en Astur. Sí, en Lourambal 28, Torneiros, Porriño. El sabor auténtico de la sidra asturiana. Disponemos de amplio aparcamiento y gran terraza. Ven a comprobarlo. La mejor sidra en Astur, en Porriño, Torneiros. Aí temos a Ledicia na bancada de Coto Torrón, empata o Louro de Tameiga. Xogada magistral, preciosa, como lle deixou, a Braulio. O seu compañeiro, me parece que foi Alex. Sí, a ver. O dorsal número 7. Unha xogada boa do Louro, un balón ben posto, cambiado de sentido de Alex. E apareció no segundo pau de Braulio magistral, definindo outra vez aí a verdade que hoxe aparece despois da outra vez unha lesión. O sábado xogou o domingo pasado xogou moi pouco, e bueno, moi importante. E bueno, parece que o partido volve ao que ten que ser, non? O Louro estaba dominando e o marcador agora empeza a ser un poquinho máis xusto. Huracán Porriño, o seu servizo dende 1974. Dispoñimos da maior gama de neumáticos e llantas ao mellor prezo. Descontos de ata un 50% en mecánica, pastillas, aceites, embragues e amortiguadores. Situado na estrada Atios Porriño, preto da gasolineira. Huracán, o seu taller de toda a vida. 986 33 0001. Bueno, aí temos a dous seguidores da Unión Deportiva Mos, Julio, moi coñecido, e a Salado tamén. Aí temos en primeiro termo. Vai sacar o dorsal número 7 colgando para os seus compañeros.